Permítanme proponerles una adivinanza. Si les digo: es mejor pillar 800.000 euros de una vez, ¿me estoy refiriendo a los audios de Koldo o a los de Jácome? Pues a los de Jácome. Si les digo: ¿cuánto nos dais? 30.000, a ver cómo te lo doy. Tiene que ser a través de la UTE. ¿Me estoy refiriendo a los audios de Koldo o a los de Jácome? Pues a los de Jácome. Si les digo: te consigo 400.000 euros, pero en un mes, que sé cómo hacerlo, ¿me estoy refiriendo a los audios de Koldo o a los de Jácome? Pues a los de Koldo. Y si les digo: nos van a pillar con limosna, ¿sabes? Si metes el palo, mételo a lo grande. ¿Me estoy refiriendo a los audios de Koldo o a los de Jácome? Pues a los de Jácome. Difícil diferenciarlos, ¿verdad? La diferencia es que más allá de su devenir judicial, los audios de Koldo han puesto al gobierno de España en la picota. ¿Y en Ourense? Pues en Ourense no ha pasado nada. O sí ha pasado, porque días después de conocerse los audios de Jácome, 18.500 ourensanos convirtieron al señor que habla de mordidas en los audios en la primera fuerza política de esta ciudad. Y el Partido Popular, que pide decencia, valores y elecciones anticipadas en Madrid, pues en Ourense pacta con el señor que habla de mordidas y lo mantiene como alcalde. Y lo hace porque el Partido Socialista, que está abochornando a toda España con el caso Koldo, intentó pactar antes con el regidor ourensano que habla de mordidas. La pregunta que les traslado y que traslado a nuestros contertulios es la siguiente. ¿Hemos contraído y aceptado el virus de la corrupción, como cree el filósofo Antonio Marina? La respuesta, en 15 segundos, arranca en portada. Buenos días, señoras y señores. Hoy lunes 16 de junio iniciamos el programa 2442 de En Portada y lo hacemos para abordar las similitudes de los audios de Koldo y Jácome en una jornada en la que el diario La Región señala en su titular principal de portada que un tercio de concellos ourensanos cuenta con menos de 5 bares. Asegura el periódico que la hostelería se muere en el rural por la pérdida constante de población y la falta de apoyo institucional del que, a menudo, es el único lugar donde pueden socializar los vecinos. Además, La Región recuerda que Renfe cumple 5 años sin restituir 4 trenes suprimidos durante la pandemia en la línea del Miño. La fotografía de portada es para el incendio de ayer en Covadonga, que arrasó algo menos de una hectárea y que no fue a más gracias a la rápida intervención de los servicios de extinción. También recoge el diario las declaraciones del líder del PP, el ourensano Núñez Feijóo, en las que exige a Sánchez que se vaya por cómplice y por mentiroso. Y es precisamente esta exigencia con Sánchez, pero ninguna exigencia con Jácome, protagonista de los audios de La Región, lo que nos ha traído hoy hasta aquí. Y para analizarlo contamos con el periodista, analista y colaborador de La Región, Lalo Pavón. Benvido, Lalo. Gracias. También contamos con otro de nuestros analistas habituales, Antonio Troitiño. Benvido, Antonio. Moi bo día. Y por último contamos con la periodista, analista y colaboradora de La Región, Sonia Torre. Bienvenida, Sonia. Hola, Xaime. Vayamos pues sin más dilación al tema del día. Lalo, más allá del proceso judicial de los audios, que ya veremos en que quedan, las consecuencias políticas en el caso Koldo no se han hecho esperar y aquí los audios de Jácome han pasado sin pena ni gloria. ¿Qué opinión te merece? Pois merecería unha reflexión profunda, o que pasa que as reflexións a estas alturas sobre determinadas cousas xa valen de pouco. Por varias razóns, entre outras que xa temos feito moitas veces, en fin, pasamos un rato, discutimos sobre o divino e sobre o humano, máis sobre o humano que sobre o divino, pero non pasa nada. Ahora sí que é verdad que resulta difícil, algunhas cousas resultan difíciles de entender. A xusticia que é moi súa, que ten vai por libre e fai ben, ten os seus propios plantexamentos, non se move, parece ser, cos vaivenes da sociedade en xeral e da política en particular, pero algunha vez dá a impresión de que si se move, que casi parece intencionado, non? Ese movimento. E outras veces dá a impresión, ou non se move, e dá a impresión tamén de que parece intencionado. Seguramente son elucubracións miñas, e non ten nada que ver ca realidade, non? Porque eu teño esas cousas así de vez en cuando. Pero choca que unhas revelacións como ou unhas confesións como facía o señor alcalde, pensando que nadie o escoitaba, sobre como pensa e que concepto ten da política, vaian ao xuzgado, se almacenen alí, supoño que alí estarán, e, bueno, pois non sabemos nada. Desto hai un par de anos, e aí andamos, ou non andamos. As do señor Koldo este van máis rápido. Por certo, unha reflexión que me sale estes días, que decía Romanones, joder, que tropa, non? Porque en todos estes líos o máis idiota é o que grava. Entón xa hai que plantexarse como os tipos listos que urden operacións extracomplicadas e ilegales ou presuntamente ilegales, son pillados ou caen despois por o tonto útil que utilizan, non? Igual o deberían pensar antes de empezar e escoller mellor os colaboradores. Antonio, independentemente do proceso xudicial que se poida abrir, da situación xudicial, dos audios de Jácome e dos audios de Koldo, que xa veremos tamén que acaba eso, hai un efecto político en España e outro efecto político en Ourense. Por que esa diferencia? A mí gustaríame enfocar este tema, en fin, temos pouco tempo, dun modo máis ou menos organizado. Primeiro vamos a ver desde un análise dende o punto de vista xudicial. Hai pouco tempo, decía un xuiz que a xustiza era para os roubagaliñas, eu non sei se vos acordades, non era nada menos que o presidente do Poder Xudicial. Lemos últimamente tamén con moita inquedanza no Poder Xudicial de que parece que están moi preocupados porque a ciudadanía empeza a ver o Poder Xudicial como moi desprestixiado, non? Como moi lonxano á ciudadanía. E outro é aquelo de como votamos. Vamos a ver. Con respecto ao primeiro, con respecto ao Poder Xudicial. Cando unha cousa hai que explicala moito, sobre todo en política, sobre todo en ética e en comportamentos, date por fodido. É dicir, si tes que explicalo moito, moito, é porque a xente non o entende. E a xente ten un sentido común bastante razonable. Si vemos os audios de Koldo e company e vemos os audios de Jácome, en fin, ti cando estabas lendo os titulares era difícil diferencialos, por o menos desde o punto de vista da gravidade. E si os cidadáns ven que a resposta xudicial é diametralmente oposta, eu non son capaz de poder explicalo. Eu si sei o que penso, que é o que pensan todos os ciudadanos deste país, que unhas veces a xusticia vai rapidísima e outras veces non arranca. Oiga, o Poder Xudicial algo debería de facer para uniformar conductas, verdad? Se non, para que existe? Si cada xuiz é un mundo, e é un mundo, un universo independiente, non hai un poder xudicial. Hai 5.000 universos independientes que dictan sentencias. A mí prodúceme inquedanza. A situación prodúceme profunda inquedanza. Vamos a analizalo desde o punto de vista social. Hai unha sociedade que se horroriza, di, e se escandaliza, di, porque haxa políticos corruptos. E di tamén logo que como todos son iguales, pois vota como lle dá a gana. Home, antes dunhas eleccións evidenciouse algo de boca de un candidato ao que lle votaron 18.000 cidadáns. Por tanto, a min paréceme que hai un problema, analizábamos un problema xudicial, e eu creo que hai un problema de conciencia ciudadana. Hai un problema tremendo. É dicir, cando isto termina producindo un jiji, un jajá, un cachondeo e mira como es, hombre, a mí paréceme que isto é moi terrible, non? Ocúrreseme aquelo de Vargas Llosa, hai que votar bien. En fin. E por último, outra cousa que me parece tremenda é, por un lado, a radicalidade, os comportamentos absolutamente irresponsables dos políticos neste país, unha confrontación cuasi bélica, a ilexitimidade do poder, as barbaridades que se din desde a oposición e desde o goberno, etcétera, etcétera, pero sobre todo e por encima de todo a incoherencia. Cando estamos comentando que nun lugar somos capaces de aupar, propoñer, manter e soster a un político con unha conducta tremenda como esta, noutro rasgámonos as vestiduras e decimos que non pongo unha moción de censura porque non quiero. Oiga, isto é unha incoherencia total e absoluta. Así non se pode seguir. Sonia. Bueno, a mí de todo esto, que me parece todo terrible, que yo no comprendí nunca cómo en ese momento, cuando aparecieron los audios del actual alcalde, cómo no se actuó. Yo no soy jurista ni entiendo de derecho, pero soy ciudadana y algo de justicia sí que entendemos, ¿no? Cómo no se por lo menos inició una investigación, cómo eso no ha ido adelante o no ha sabido. A mí lo más grave de todas estas cosas, que de todo este tipo de corrupción, estas cosas, es la desafección luego de la ciudadanía. La desafección de la ciudadanía en la política, el descrédito que tienen las instituciones democráticas. Yo ya no hablo ahora de los partidos políticos, sino que al final dudamos de la base de la democracia. Nos permitimos dudar de la legitimidad de un gobierno que, nos guste o no, ha sido elegido en urnas. Ha sido elegido tanto el gobierno de España como el de Ourense, ¿no? Entonces, cuando toda esa base empieza a tambalearse, lo que no nos damos cuenta es el peligro que corremos todos. Entonces yo me parece una irresponsabilidad de todos los grupos políticos no marcar unas claras líneas, no solo en lo que sí es o no es corrupción, sino cómo se gestionan las corrupciones y cuál es la respuesta que damos. Y yo creo que la respuesta tiene que ser siempre unánime, sea del partido que sea, en que todos los partidos políticos den esa respuesta y no aupen o no apoyen, como está pasando en Orense, ¿no? Pues efectivamente, a un candidato que se están ahí los audios, que se escuchaba perfectamente, que al principio se montó mucho, como estábamos en elecciones, pues parecía que había un movimiento de, pues sí, claro, vamos a denunciarlo, y después se le mantiene ahí. Y a la ciudadanía pues hay parte que le hace gracia, ¿no? Parece que esto es una cosa graciosa y no nos damos cuenta que en el caso de Ourense todo eso que está pasando, lo estamos viendo cómo repercute, lo sacaba la región también hace poco en las noticias, ¿no? El desmantelamiento de todos los servicios sociales, de todo lo que hay, pero claro, no hay dinero más que para traer a las orquestas. Y como ya también, bueno, como decía Platón en la República, al final, que analiza todo el tema, el sistema judicial, cuando dejamos de creer en la política, cuando los ciudadanos no creemos en la política, la dejamos de un lado y hay una desafección, pues nos gobiernan las peores personas, que son a las que damos paso. Y luego otra cosa que tampoco nunca entiendo, pero debe ser por mi desconocimiento, cuando aparecen estos casos y a veces aparecen los nombres de los que pagan los sobornos, de los que sobornan, porque eso también es un delito. El delito es ser sobornado, pero también sobornar para obtener unos beneficios. Y ahí tampoco nunca pasa nada, y se han dado nombres. ¿Por qué tampoco no se investiga quién está corrompiendo? O sea, están los corruptos y alguien corrompe. Y eso pasamos siempre de puntillas, porque al final no solo hay un poder político, hay un poder económico muy importante y ahí ya no nos interesa. Entonces yo creo que en estos casos hay que investigar a quien corrompe, al corrompido, y dar unas respuestas muy claras a los ciudadanos, que sepamos Que eso, o sea, que todos estamos a una, que eso no lo vamos a consentir, porque manzanas podridas en cualquier partido, en cualquier asociación, en cualquier movimiento, siempre hay gente que puede corromperse, que puede dejarse sobornar, que puede estar acusado de abusos, que puede, mil cosas. Entonces, eso no lo puedes evitar. Lo que sí tienes que dejar claro es cuál es tu respuesta. Y tu respuesta tiene que ser eso, intransigencia y tolerancia cero absoluto, sea aquí o en las filas del contrario. Y lo que no vamos a usar eso para atacar al contrario, pero cuando sucede en tu ámbito, en tus filas, cuando le pones cara al que lo ha hecho, bueno, pues buscamos ahí mil tramas, porque sabemos que hay más casos de corrupción, además de los que conocemos, y ahí la justicia o va lenta o no va, o se ha despistado, ¿no? Y entonces el mensaje, a mí lo que me da y me da miedo además, es ese mensaje a la ciudadanía, de que bueno, todos son iguales, todo vale, da igual que sean corruptos, entonces la base de la democracia, de la separación de poderes, ya nos da igual, que nos metemos unos con otros y ponemos en duda eso, la legitimidad de las cosas que nos da la democracia, que no es perfecta, pero desde luego yo creo que es mucho mejor que otros muchos sistemas, ¿no? Pero Lalo, unha cosa, pero quen se cree esto da tolerancia cero coa corrupción? Vamos a poñer nomes e apelidos. O Partido Popular está pedindo a dimisión de Sánchez, a convocatoria de eleccións anticipadas en Madrid. Aquí está mantendo o alcalde de Ourense, o señor que fala de mordidas nos audios. O Partido Socialista tamén tratou de pactar co señor que fala de mordidas nos audios. É dicir, quen se cree isto? Pois nadie. Dicía Sonia ahora que, claro, o resultado é esta desafección, pero esa desafección está provocada. Claro. E Interesada, interesada. Non é inocente. No. Ou sexa, que tal. Citaba, e o da xusticia, a ver, te citabas a Platón, en fin, eu non vou a unha cita tan ilustrada, pero sí a unha ilustre, que é dun exalcalde de Jerez hai moitos anos, que explicou como vía aí la xusticia, ao mellor dá a impresión de que se aproxima ao que el decía, non? Non, o da tolerancia cero existe, pero pos outros. Entonces, si tú ahora estás sostés unha postura e eu estou noutra postura, ante un feito común, tú non toleras o que eu fago, nin eu tolero o que fas ti. Si eu me cambio po teu sitio, xa non tolero o que toleras tú tamén. Solo é cuestión de cambiarse. Como o chiste aquel do cura e no confesionario. Pasa usted pa aquí que non soe nada. Pois hai tolerancia cero, pero cos outros. En fin, escoitar ao Partido Popular estes días, bueno, todo o que se escoita, non? En Madrid, tal. Cuando despois non nadie soupo quen, eso é da xusticia tamén, nadie soupo quen era M. Rajoy, porque hai moitos M. Rajoy repartidos en España. En toda España, en fin, pois eso. E cuando hai unha condena a un partido por corrupción que anunciou incluso a venta da súa sede nacional, que despois, bueno, se esvaeuse, porque ademais certamente eso non valía pa nada, non? O de tratar de irse, escaparse pa outro lado non valía pa nada, pero bueno, eu creo que foi o que se lle ocurriu naquel momento. E non hai tantísimos anos. Bueno, pois ahora rasgámonos as vestiduras. De outro lado igual, pois, o PP é un partido corrupto, é un tal. Entonces todo isto é, como decía Risco, que aí si é máis ilustrada xa, as cousas son a según. E así nos vai. O problema é que decía, explicaba moi ben ahora Sonia, pero tal vez lle faltou completar o pechar o círculo, e é que todas estas alegrías e todas estas mirar pa outro lado e todos estes son iguales, e hai aquí en Ourense concretamente, pois non vai a ser gratuito. Porque ao marxen de que unhos se leven ou non se leven, as débedas que existen agora mesmo, Con servicios, con empresas de concesión de servizos e con outros moitos proveedores que non cobran, eso eu non sei se a xente está pensando que non vai a pagar. O que fala das mordidas, non. Nin a súa defensa xurídica siquera. O sea, todo eso págase do peto dos cidadáns que teñen que pagar, ou xa nos quitan, xa non é que teñas que pagar, ou sea, xa non esperan a que paguemos, xa nos lo quitan, obligatoriamente. O sea que, bueno, pois eso. E é certo que as masas a veces non funcionan dunha maneira coherente, porque decía Antonio tamén, e tamén tiña razón, do que parece unha incongruencia, non? Lembrade que o propio Partido Popular, tan fino ahora mismo a exixir, que fai ben, que eu creo que hai que exixir probidade no desempeño dos cargos públicos e todo eso. Pero en Valencia, por exemplo, cuando a corrupción saía por as orellas de todos os que estaban alí, Rita Barberá e Camps ganaban por maioría absoluta. Eh? O sea que as masas funcionan, bueno, pois por unha percepción que eu non sei moi ben explicar, pero que é repetida e continuada. Eh? Antonio. Vamos a ver. A democracia é francamente cuestionable. É certo que é un sistema imperfecto, é certo que é un sistema sorprendentemente malo, pero tamén é certo que é con diferencia o millor, o máis garantista. Porque a imperfección arranca dos seres humanos, non arranca tanto do sistema como dos seres humanos. Somos imperfectos, somos corruptos por naturaleza e vamos a deixarnos de trangalladas, é dicir que e o que proba unha vía fácil de gañar cartos, aficiónase a ela con entusiasmo. Logo que hai que ter garantías, hai que ter barreiras que corten o paso para eso en vez de berrar alto desde as tribunas as miserias dos demais e tapar que a outra mao as propias, non? É dicir, eu, esa sentencia de un xuez que curiosamente é o xuez Hurtado, non é outro calquera, é un xuez que agora investiga con entusiasmo, que dixo que non vía elementos probatorios suficientes en M. Rajoy. É certo que hai moitísimos, o goberno estaba cheo de M. Rajoy, había M. Rajoy por todos os sitios. Pero ademais consideraba impertinentes todas as preguntas relativas en ese ámbito. Non iba a permitir que se fixeran alí preguntas que non facían ao caso. Vamos a ver, hai que dotarnos de elementos de garantías que impidan estas corrupcións. Eu fágovos ahora unha reflexión que todos os ciudadanos coñecen. Cando fai aire, cando vén un tornado por aí, volan os tellados de todos os edificios públicos. É raro que vole un tellado dunha casa, pero os de polideportivos, os de colexios, é dicir, a ver, algo debe de ter que ver ca execución da obra, verdad? Pero ademais esas obras execútanse, na maioría dos casos, con un 50 ou un 100% de sobrecusto. Vós coñecedes alguén que se puxera a facer unha casa pensando que iba a gastar 100.000 euros e que terminara dándolle 200.000 ao constructor? Na vida particular non pasa, a que non? Ti se o constructor che pon os azulejos mal postos, non llos pagas. Na vida pública sale unha obra a concurso, e xa non digo aquelas que se fixeron en Valencia, que multiplicaron por 5 ou por non sei canto, pero doblan todas o orzamento inicial. Logo é evidente que non hai unha conducta ejemplarizante. Temos logo que os ciudadanos, as persoas, somos corruptos por naturaleza porque somos imperfectos. Temos que as administracións públicas evidencian ao longo da súa historia que na contratación pública se mete a mao. E temos, por outro lado, que a xustiza empeza a preocuparnos. Creo logo que hai que facer unha reforma clara, profunda e rotunda, a que non vexo apuntar a ninguén, dos sistemas de adxudicación e control. Paréceme que é dunha relevancia absoluta. Paréceme que as condenas por corrupción deben de ser do apartamento da vida pública para sempre. E creo que a xudicatura hai que darlle unha volta, senón a cidadanía está absolutamente descreída. No caso de Ourense, eu creo que ademais alguén deberá reclamar con esta causa xudicial si se arquiva, porque ao mellor hai unha razón fundamentalísima que nadie viu para ter que arquivala. Pero, hombre, a un sorpréndelle que este caso que amañeceu hai 8 días xa este nos xulgados. Ou por lo menos, vamos, si por lo menos está investigándose, posto que hai unha investigación da UCO mandada por a xudicatura. Hombre, e que non se teña feito absolutamente nada, un que é un lego, que é un bobo, pois síntese, en fin, estranado, eu non o entendo, pero seguramente hai razóns fantásticas, pero alguén debería explicárnoslas, verdad? Claro. Sobrevoando todo isto, e ao marxen das apetencias personais que se desbocan cando algúns, os que están dan nesto se meten e ven que, hombre, mira que fácil entra diñeiro tal, e se poñen a pagarlle pisos, en fin, a compañeiras sentimentales ou facer cousas así, tal, ou comprarlle pisos a unha nena de 3 anos ou cousas dese tipo. Bueno, pois claro, céganse e perden o norte. Pero hai un aspecto que non se está tocando casi nada e eu creo que é troncal neste asunto, e é como se financian os partidos políticos. É evidente que cas cuotas dos militantes non. É evidente que na maioría dos casos cos ingresos institucionais tampouco. De momento non consta que chova diñeiro do ceo. Pois a ver de onde poden sair. E non hai unha lei que sexa efectiva para eso. Pero é unha evidencia que os partidos necesitan fondos que non teñen. Aí o deixo. Hasta aquí la primera parte o gran parte del programa. Hacemos un alto en el camino y volvemos enseguida para afrontar la recta final. Ya nos encontramos en la última parte del programa y antes de despedirlo vamos a hacer una ronda rápida con conclusiones rápidas. Sonia. Bueno, yo como ciudadana ourensana estoy perpleja, me siento estafada y siento que me roban todos los días, pues porque lo que está haciendo ahora, lo que decía antes, todas estas mordidas, todas esas cosas que se llevan supuestamente, pues se quita de algún sitio, ¿no? Y al final se quita de lo que nosotros estamos pagando con impuestos para que sea una ciudad, como fue en su momento, que tenga cultura, que tenga servicios sociales, que tenga limpieza, que no parezca que esta ciudad va caminando cada vez más hacia atrás, involucionando. ¿Cuál es? Es verdad que esto no, la desafección no es inocente, es intencionada por muchos partidos, por partidos a más o de extrema derecha o populistas, como es este caso de la ciudad, que es lo que conviene. Conviene que la gente no crea, que diga son todos iguales y bueno, pues mira, para que me roben estos de siempre, pues que me robe este que es muy gracioso y se sube al escenario, ¿no? Y eso es un grave también problema que tenemos como sociedad, de implantar otra vez el pensamiento crítico, el saber lo que nos conviene y no dejarnos llevar por pan y circo. Y ahora aún encima ya están hablando de elevar la edad de jubilación a los 70 años. Hay que pagar muchas mordidas. Lalo. Eu termino reafirmando a miña perplexidade co sistema xudicial. Ás veces tes a sensación de que <clears throat> toman decisións que defenden a ciudadanía, que están tal. E outras veces parece xusto o contrario, ou o que creo que aínda é peor, dá a impresión de que non fan nada. Que é facer moito. O sea, cando non se fai nada, eso non é inocuo. E aquí o que máis a percepción que máis se asenta, a de que non se fai nada. Haberá, como dicía Antonio, unha razón poderosísima para elo, pero como a descoñecemos, e as nosas cabezas dalles por andar voando así arredor, pois dá a impresión de que aí pasa algo. Antonio. En relación co Poder Xudicial, eu creo que co que acaba de dicir Lalo non merece a pena volver aí, pero quero acabar con unha reflexión que me parece interesante. Hoxe ven na prensa, hoxe ven na Rexión que apenas hai tres de Iquí a Vigo, de Vigo a Iquí, etcétera, etcétera. Temos tamén que o rural está absolutamente despoboado, verdad? Pero vos vistes algunha vez que o alcalde de Ourense convocase unha cumbre co alcalde de Vigo, co alcalde de Porriño, co alcalde da Gudiña, que está ahora mismo desmantelándose as paradas do tren, etcétera? Alguén plantexouse desde as institucións que o ferrocarril debe de ser, ademais de que ir moi rápido a Madrid, debe articular o territorio? Alguén plantexou eso? Mentres tanto, o fillo de Lalo e o meu e algúns máis están fora de Ourense traballando. Hasta aquí en Portada. Les esperamos mañana martes a las 11:30 horas con el objetivo de analizar la actualidad ourensana. Recuerden que pueden seguir minuto a minuto las vicisitudes de nuestra provincia y de nuestra ciudad en la web de La Región, laregion.es. Muchas gracias por seguirnos.